E o último acordo, decía, que explicará máis polo miúdo a conselleira. Por tanto, acordo, se demoslle o visto en materia de vivenda e en materia de cumprimento dos compromisos anunciados, o se aprobamos o que vai ser o segundo Pacto de Vivenda de Galicia, que vai supoñer un investimento entre o ano 26, no que estamos, e o ano 30, de 2.000 millóns de euros para a construción de vivenda en Galicia. Destes 2.000 millóns de euros, máis do 82% van ser fondos propios da Xunta de Galicia, 1.630 millóns, 241 millóns de euros fondos estatais e 100 millóns de euros fondos de procedencia europea. Con estes 2.000 millóns de euros, a previsión é mobilizar, porque tamén vai haber construción en réximen de colaboración público-privada, 5.000 millóns de euros por parte de empresas, de particulares e creación moi importante de varias decenas de miles de postos de traballo mentras dure a execución de todas estas vivendas. Donde queremos que nos leve esta folla de ruta? Pois, para chegar, dixemos que chegaríamos no ano 28 ás 8.000 vivendas, con este plan que remata no ano 2030, engadiríamos 2.000 vivendas máis e, polo tanto, o obxectivo é chegar ao remate do ano 2030 con 10.000 vivendas de protección pública en Galicia. Hai moitas medidas, só explicar un pouco máis a conselleira, vai desde a construción de novos inmobles, tanto protegidos como en colaboración público-privada, impulsar tamén vivenda libre, impulsar a rehabilitación, facilitar máis solo residencial, axudar os cidadáns con especial vulnerabilidade, e son medidas con todos os destinatarios posibles que estén implicados neste proceso, concellos, promotores, cidadáns, no convencemento de que cumprir este objetivo é unha tarefa. Dende logo, a Xunta de Galicia ten moita responsabilidade, as administracións teñen moita responsabilidade, pero é unha tarefa de todos, dos cidadáns, do sector privado e, por suposto, do sector público. Por lo tanto, por resumir, as ideas fundamentais. Acadar 8.000 vivendas de promoción pública no ano 28, sumando agora esas 2.000 vivendas adicionais ata o ano 30, o que suporá 10.000 vivendas de promoción pública no ano 2030. Desenvolver solo residencial que permita a construción de 25.000 vivendas, 20.000 delas protegidas. Impulsar a rehabilitación pública, pero tamén fomentar a rehabilitación por particulares. Máxima importancia tamén en axudar a dinamizar e a modernizar a noso sector a través de modificacións normativas pertinentes e innovacións como o uso das técnicas industrializadas, porque o objetivo é garantir o acceso a galegos e galegas a unha vivenda, combinando máis oferta, tanto pública como protegida como libre, apoiando o sector, apoiando aos concellos, reaproveitando espacios inutilizados e medidas para eliminar as eivas económicas con axudas para a compra ou para alugueiro, poñendo foco na nosa mocidade. Con todo, e co obxectivo de dar cobertura a estes programas incluídos no pacto que acabamos de aprobar en Consello da Xunta e que conta co respaldo unánime de todo o sector, destinaránse 1.972 millóns de euros de inversión pública ata o ano 30 en materia de vivenda, dos cales 1.630 millóns de euros son fondos propios e exclusivos da Xunta de Galicia. 2.000 millóns de euros de investimento público que tendrán, por suposto, o ser revulsivo no investimento inducido por particulares empresas que estimanse en 5.000 millóns de euros. Por lo tanto, sumando fondos públicos e fondos privados, 7.000 millóns de euros de inversión que xerarán un importante nivel de postos de traballo. Estímanse que, como mínimo, se xeren ou se manteñan 60.000 postos de traballo na nosa Galicia. Polo tanto, continuamos traballando por esa Galicia calidade.